Galicia volve ser unha das referencias no mundo da vela gracias ao trofeo Presidente da Xunta. Este ano incorporan dúas regatas novas, unha en Ares e outra en Portosín. O trofeo Presidente da Xunta contará con dúas novas probas, a Regata General Navieras, organizada polo Club Náutico Ría de Ares, e a Mar de Finisterre, do Real Club Náutico de Portosín. No acto de presentación participou o conselleiro de Presidencia Diego Calvo, que manifestou o apoio da Xunta de Galicia a este tipo de eventos. Na Xunta de Galicia o que queremos é seguir apoiando a celebración deste tipo de eventos. Creo que, pois moi digno o trofeo, moi digno como se está celebrando e para nós, pois especial importancia que esta regata se sigan celebrando e seguir apostando polo mundo da vela. Como decía, esperemos que as condicións sexan boas, que teñamos un grande espectáculo e que podamos disfrutar en todos e cada un dos clubes e agradecerlle finalmente aos clubes efectivamente pois a implicación que teñen para que isto saia adiante, para que se poda celebrar e para que o deporte da vela siga medrando cada vez máis en Galicia, que é o que buscamos finalmente. O trofeo Presidente da Xunta consiste nunha representación do botafumeiro e nel grábanse os nomes dos gañadores das categorías cruceiro OCR e monotipos IOTA 80, aos que se lles entrega unha réplica. Este ano contará con dúas regatas novas no circuito. Sairán os nomes dos vencedores do que estábamos a falar e comeza coa regata Infanta Elena na Coruña. As últimas citas serán efectivamente o trofeo Príncipe de Asturias en Bayona e a regata Rei Juan Carlos I en Sanxenxo. E efectivamente lle damos a benvida este ano a dous clubes novos, coa regata General Gabeiras do Clube Náutico da Ría de Ares e a regata Mar de Finisterre no Real Club Náutico de Portosín. Son dúas regatas tamén con moita historia, porque este trofeo levamos xa 20 e pico edicións, creo que son, pero vos levades nalgúna das regatas anteriores tamén casi ou 3 décadas en cada unha que se incorporan a este circuito.